electrodomésticos, xoguetes, xardín. Para que queren un centro comercial aquí en Valga tendo esta maravilla de punto limpo no que podemos coller os obxectos que a xente tira para darlles unha segunda oportunidade e, sobre todo, planta única. Pois aquí estou xa con Joel no punto limpo de Valga e chegamos a esta primeira sección de fogar. Que maravilla, Joel? Sí, a verdad que aquí podes ver un montón de cadeiras ideais para unha sala de espera, por exemplo. Como nace esta iniciativa? Isto funciona como un punto limpo, Sí. entón xente ven a traer cousas que non quere e outra xente ven a levar cousas e, isto creo que me pode servir. A iniciativa chámase Fai que Valga. Vémoste con esta maleta que supoño que vas levar. Si vino no Facebook e levo para facer un sillón. As cousas que se ven que se poden ter utilidade. Se fai unha foto, súbese ao Facebook, a xente no Facebook di, isto creo que me pode servir. Ven para aquí, colle, leva de forma gratuita e nada, queda con el. Chegamos á xoguetería do punto limpo. A ver, que temos por aquí? Xoguete de todo tipo, temos bicicletas de rapaces, andadores, patinetes. Que? Gustouche o barril ou que? Pero non me digas que non está ben, está maravilloso. Chegamos á sección de electrodomésticos. Eu estou alucinando porque non paro de ver xente chegar. Aquí as cousas voan. Este forno aínda non voou. Non vou porque viu hai 15 minutiños. Cal foi a cousa máis rara que te trouxeron aquí ao punto limpo? Trouxeron un muiño para moer millo, pero cas pedras de moer e todo. Un señor maior que dixo, xa non quero trabear máis no millo, e trouxe pa aquí. A xente ven recoller estes obxectos dende Vila de Cruces, dende Vigo, dende todas as partes. E ollo, porque dende o 2024 que comezou esta iniciativa ata hoxe, xa recolleron máis de 700. Estamos vivindo momentos impresionantes. Non sabedes a competición que houbo por gañar este barril entre estas dúas persoas. Como arreglás? Cambiamos o grande por un mediano. Cando chegues hoxe a casa co barril grande, esa sensación de victoria. Vou no encher de viño e despois hasta que o acabe. Buscas unha sandwichera e non queres gastar nin un euro? Pois, punto limpo de Valga. Buscas algo máis e queres un arcón? Pois, punto limpo de Valga. Hoxe non hai excusa para ver Hora Galega, se non mirade pa aquí todas as teles que tedes e, sobre todo, para todos os gustos.